Bueno, pois hoxe vou facer un guiso de peixe, que aquí na miña zona tamén se chama caldeirada. E bueno, aquí teño un peixe e mitad outro, porque hoxe somos poucos para comer, pero bueno, é para que vexades. Toma o pimiento, cebola, tomate, unhas pataquiñas con unha folla de loureiro. E aquí teño o allo con un pouquiño de aceite. Ahora vou botar a cebola, así. Vou botar o pimiento para que se vaya sofrindo todo un pouquiño. E despois xa vamos incorporando, porque o tomate agora non o boto hasta que bote as patacas, porque senón isto en vez de pasarse, pois cócese, porque o tomate como ten auga. E despois xa boto as patacas e o peixe, porque a pataca xa vedes que a cortei fina, entonces xa se coce co peixe. Bueno, pois xa vedes, isto xa casi vai. Voulle botar unha cucharadita de pimentón, unha cucharadita do café, nada de... nada, moito, un poquito. Ui, o vapor. Un poquito solo, para que vexades. Agora vamos botar as patacas. Aí va, pataquiñas. Unhas pataquiñas. Así. Agora, voulle botar... Ui, que teño que pasar por diante camao. Voulle botar a cúrcuma e máis un vasiño de caldo. A ver, un dos seguidores díxome que a cúrcuma, en vez de botala aí, bueno, que en vez de cúrcuma o colorante, como outro día me caeu o bote, pois díxome que el que a desfacía en auga ou no caldito. Entón, pois eu voulle facer caso, porque así todos aprendemos un poquito de todos. E para iso é isto, para ir aprendendo e para ver cousas. Isto é todo moi sencillo. Eu ben vedes que fago comidas moito de sempre, moito da casa, moito das abuelas. Que para iso son unha abuela, moito da abuela, e que as podemos facer todos na nosa casa. E xa vedes, agora voulle botar o tomate, así, aí vas. O tomate, a folliña de laurel, que isto venlle moi ben. E agora vou poñer o peixe. E así xa se vai cocendo todo moi... Cando a carne... Cando a pataca esteñen cocida, pois o peixe tamén vai estar. Porque a pataca, como vai cortada así finiña, estas patacas que teño, pois cócense moi rápido. E o peixe tamén. Agora teño que botarlle tamén un vasito de auga. E isto vai quedar de rechupete. Bueno, xa vedes que o peixe leva, que lle botei así como un poquito de pimienta, pero pouquito, Agora xa lle acabo de botar o vasito de auga e eu non lle boto máis auga, Eu deixo así, que cubra a pataca e un pouquiño o peixe, pero non moito, porque senón despois o peixe sempre solta algo de auga, senón queda, para min queda moi aguado. Ao final, a ver como queda. Pois algo que se me olvidaba, unha folliña de perexil. Aquí, que nace aquí na horta. Entonces, lavalo un poquito e pa a pota. Vamos deixar que isto se coza. Mira de que boa pinta ten xa, Bueno, pois xa vedes que o guiso vai indo. Botelle aí unha hueva para que vexades que tamén se poden facer cocidas. Pero aí, como está tan fresca, pois rompe. Pero tamén as isto vou facer as outras fritas. Vos dixen que a mí que me gustan moito. Bueno, primeiro hai que rebozalas ben en fariña e despois, pois fritilas. Aí están. Pero despaciño e tapadas porque saltan. Entonces, vamos a deixar que se vayan pasando. Bueno, isto xa está. Xa vedes que están fritas, unhas abriron e outras non. Porque claro, teñen unha tililla tan finiña. Estas hai que rebozalas en fariña. Perdón. E fritilas, pero co aceite que non tiña temperatura moi alta, moi fuerte, con temperatura baixiña, pois non vamos saltar. E xa vedes o guiso que xa está listo. Vedelo, si vedes que eu non lle botei máis auga, e xa vedes que ten algo máis, porque o peixe sempre solta. E se vedes que a salsa non vos queda moi espesiña ou que vos gusta máis espesa,
pois unha cucharadiña pequena de fariña de maíz, bueno, maicena, eso, e cunha pouquiña de auga, pois botades xa, e xa vos deixa a salsiña máis espesa, vale? Veña, pois bon proveito. Xa sabedes, que isto é o meu xeito, é a miña maneira. Veña, gracias.